18 de maio, Día Internacional dos Museos, e para esta data especial, como non podía ser doutro xeito, dende a Deputación e o Gabinete Didáctico do Museo de Pontevedra organizaron unha visita moi especial. Falamos de restauración, falamos de todos os departamentos, digamos, nos que se coce o que está no subchan, digamos, do museo, pois para que o que se visualiza a xente cando ven a visitar os museos pois estean nas mellores condicións. Unha idea que naceu do Gabinete Didáctico deste Museo de Pontevedra, pero que foi realizada polos propios técnicos de restauración deste espazo. Pero o que queremos é que vexan que se fai nun taller de restauración, que medidas de conservación preventivas e incluso posteriores á chegada da peza á obra pois hai que ter en consideración, en conta, non? E tamén aquela zona que para nós un pouco como Santo Santorum, daquelas obras que igualmente valiosas, pois o mellor non poden neste intre estar no que é a colección permanente, non? Expostas ao público, quero dicir. Entón, é un poquinho abrir esa camada dos tesouros, non? Que outros tesouros agochan e que seguramente que lles van a sorprender. Do que se trata é de valorar o bo facer do persoal que traballa no museo e tamén de dar a coñecer todas as obras que están tras a cámara. Hoxe queremos visibilizar o traballo desas persoas cuxa actividade normalmente non se ve dun xeito moi directo. Non só iso, que se coñeza o taller de restauración é importante porque por instalacións e por equipamento é un taller importante, pero tamén hai outro aspecto que hoxe tamén se abre ao público, o que poderíamos chamar o Santa Santorum, é dicir, a sala de reservas, a sala de peines. Dende a Deputación continuarán potenciando visitas especiais e diferentes, co fin de achegar o museo a toda a cidadanía. A vindeira serán as visitas cruzadas de María Ledo e Kiko Novoa, este domingo 21 de maio, a partir das 12 da mañá.